Ola, boas xentes, amigos e amigas. Son o Apalpador e mirade onde estou, mirade, que chulada, que bonito o porto de Burela. Eu vin desde os Ancares, que é onde vivo, e son carboeiro. E son o Apalpador, a figura máis representativa do Nadal galego. Teño por boa costume visitar a todos os nenos o día de noite boa. Vou unha vez que xa xan dormidos e apálpolles a barriguiña cando están na cama, apálpolles a barriguiña a ver se están ben alimentados, e como agasallo lles deixo unha presa de castañas asadas que sei que lles gustan moito, igual que lles gustan a Paco e a Conchi, que lles trouxe unha presa de castañas grande, porque sei que lles gustan moito. Entón me invitaron aquí a Burela para que viñera o Apalpador a Burela, e aquí estou. E quero vos felicitar as festas cunha cantiga de quen? Do Apalpador, que son eu. E di así: vaite logo, meu meniño, marcha agora pra camiña, que vai vir o Apalpador e a apalparche a barriguiña. Xa chegou o día grande, día do noso Señore, xa chegou o día grande e vira o Apalpadore. Maña día de cachela, que haberá gran nevarada, e ha de vir o Apalpadore con a mega de castañas. Por aquela cemba xa ven relumbrando o señor Apalpador para darnos o aguinaldo. O señor Apalpador para darnos o aguinaldo. Boas festas a todos! E se non vos tocou a lotaría, pois mira, o caso é que vos toque saúde. Boa saúde para todos e felices festas!